A Illa de Arousa respirará arte por todas as súas rúas esta semana coa celebración do festival O Mar nunha flor, un evento organizado polo Concello, Uxía e Carlos Blanco e que este ano celebra a súa quinta edición. Obras de teatro, música e arte son algunhas das actividades que se poderán gozar na vila estes días. O festival inaugurouse coa exposición Intercambios del no lugar. Como ben sabedes, vai a ser unha semana de actividades e inaugúrase hoxe aquí coa exposición de Ruth e de Laura. Entonces, nada, vemos aquí unha das exposicións que mezcla un pouco de todas as especialidades e artes para poder crear estes cuadros. O festival mestura artistas mozos, como é o caso das creadoras da obra inaugural, e outros consagrados como Carlos Blanco, Touriñán, Uxía ou Budiño. De artistas da Arousa, de rapazas, de creadoras, de estudiantes de Bellas Artes que xa expoñen traballos interesantísimos, propostas moi novidosas, performance, inauguraremos agora outra. É unha semana de actividade cultural, temos praias maravillosas, atascos extraordinarios e, ademais, aportación cultural. Non? Para hoxe non hai entrada xa para vernos a Touriñán e a min, porque a xente botouse por elas e non houve maneira de frenalos. Pero hai moitas cousas, moitas toda a semana, boa música, boas exposicións. Ruth Vidal e Laura Pérez son as creadoras da exposición Intercambios del no lugar, unha obra baseada nos lugares abandonados, aqueles polos que pasamos sen prestar atención. Defender lo que viene siendo el territorio abandonado y darle otra vuelta, darle otra construcción, una deconstrucción y una reutilización de lo que viene siendo pues lo que no vemos, no llegamos a ver. Y como el no lugar, pues le llamamos nosotros al no lugar el lugar por el que no pasa nadie, pasamos nosotros y nosotros damos nuestra visión. A programación continuará ata o sábado 10, día en que terán lugar diferentes actuacións no Auditorio da Illa e se homenaxeará a Ceca Afonso.